esperámonos que veñan algo máis relaxados que a primeira parte dali, esperámonos máis conservador. E bueno, que o partido está para calquera un e que sea o que Dios queira. Nos sairemos a tope, como dar o máximo e que sea o que Dios queira. Eu creo que na primeira parte ali sí que é verdade que sufrimos un pouco, na segunda sí que collemos mellores sensacións e creo que estuvemos mellor que eles. E aquí no noso campo, que a nosa xente, imos apretar e mordelos. Os ánimos tamén, ao final, xogar acá a todos nos anima un pouco máis e nota xente xa fatigada, parece que só queremos xogar, pero queda máis chulo. A mí non me gusta, non me sinto favorito nunca, pero bueno, sempre é máis ventaxoso xogar acá, pero vai estar moi jodido. Temos confianza plena de na nosa casa poder sacar a eliminatoria. Vimos dun empate a la uns, partido complicado, e bueno, aquí que a nosa xente con o noso campo, pois esperemos poder sacarlo adiante. Un equipo que evidentemente non vai xogar o mesmo campo que xogan eles, evidentemente isto cambia, pero vin un equipo que se adapta moi ben ao xogo directo, adaptase moi ben a combinar, saben o que queren facer en cada momento, ten xogadores con experiencia, ten bons extremos, ten un dianteiro tamén que é complicado de defender, chegan sempre os de segunda línea, sempre chegan a situacións de a espalda dos defensas, gustaxe moito esa situación de xogo. Entón, bueno, intentaremos contrarrestar todo iso e facer o noso estilo de xogo, de apretar, de intensidade, de correr, de saber aproveitar os espacios que nos generen.